Hola, buenos días. Un martes más y el último martes del año. Para nosotros, la última sesión técnica de este 2025, que hoy va a estar a cargo de Suso Prego Domínguez. Suso es el jefe de servicio de vigilancia epidemiológica y nos va a hablar de las estrategias futuras en vigilancia epidemiológica. Moitas gracias, Marta. Bueno, pois vamos a comenzar esta presentación, a última do ano. Cando me puxeron esta presentación, a verdade é que me costou un pouco pensar nos temas que quería introducir, porque sabemos, supoño que todos moitos xa sabedes que hai unha estrategia en marcha de vigilancia epidemiolóxica, vigilancia de saúde pública a nivel de España, que amplía bastante as funcións da vigilancia, pero moitas delas ainda son incipientes ou ainda están incluso por regular. Entón, preferín centrar esta sesión en algunhas estrategias que, aínda que xa son coñecidas e levan tempo a veces en algún caso aplicándose, experimentaron un gran crecimiento nos últimos anos, sobre todo a raíz da pandemia. E escollín tres delas que creo que poden ser interesante comentar. A primeira delas é a secuenciación xenómica aplicada á vigilancia. A secuenciación xenómica... Aquí. Sí, aquí. A secuenciación xenómica xa é coñecida de fai tempo, xa desde que se fixera a secuenciación do xenoma completo a través do proxecto Xenoma, desde aquela evolucionou moito, hoxe en día xa coas técnicas de nova generación, abaratouse moito a secuenciación e a raíz da pandemia experimentou un incremento moi importante, sobre todo a raíz do COVID e da necesidade de secuenciación das variantes do COVID. Pero non só se aplicou ao COVID, senón que cada vez se aplica a máis aspectos da saúde pública e da vigilancia epidemiolóxica. É unha evolución, digamos, case natural da vigilancia microbiolóxica, unha profundización neste tipo de vigilancia. E cales son as utilidades principales que ten? Pois que é moi útil para identificar o orixe e as rutas da transmisión, permite detectar variantes e mutacións relevantes que poden estar asociadas a unha maior virulencia, a unha maior capacidade de transmisión, etc. E, aparte, permite un seguimento case en tempo real, digo case porque a veces a secuenciación ten bastante complexidade para poder levála a cabo, para poder asustar estrategias de control, como, por exemplo, estamos vendo agora co caso do clado K da gripe, que sabemos que está circulando e que se identificou a través de secuenciación. Aquí, como exemplo das ventaxas que presenta a secuenciación para identificar orixes e ruta de transmisión, pois poño este caso, que é un caso que nos toca de preto. É o caso do abrocho couvera de gripe aviar en bisóns, nunhas granxas de bisóns na zona de Ordes no ano 2022, 23, non recordo agora, 2022, e onde se identificou que estes bisóns se infectaron dunha variante da gripe aviar de alta patogenicidade, da H5N1, que estaba asociada con outros animais, principalmente aves silvestres, gaivotas, de Holanda, de Bélxica e de Francia, e tamén dun furón no caso en Polonia, e que portaban un xen, unha mutación que supostamente se produciu dentro dos bisóns, que tiña certa importancia con saúde pública porque estaba a súa vez asociada coa gripe pandémica de 2009. Cal nos xa dá unha idea de hasta que punto podemos trazar as líneas de transmisión nestas enfermedades. A parte do impacto na saúde pública e na seguridade, ten moito que ver, por exemplo, para o estudo de control de abrochos alimentarios. Agora, a Comisión Europea publicou este ano pasado, en xullo, non recordo mal, un pouco antes, quizá en marzo, un reglamento que o combina os estados a realizar a secuenciación de axentes en alimentos cando sean producidos os abrochos por Escherichia coli, por Multivertosis xínica, por Listeria, por Salmonella ou por Campylobacter, e que está ainda en proceso de implantación, pero deberá estar plenamente implantado en 2026. Tamén é moi útil, como xa dixemos, na saúde ambiental. Hai moi boas experiencias coa secuenciación e o seguimento da transmisión de Legionella para relacionar os axentes e as fontes ambientais. Tamén, como xa dixemos, no caso do COVID, para a detección das variantes de preocupación, que nos publicamos regularmente tamén no noso informe de virus respiratorios, pero tamén para as variantes da gripe, a adopción de medidas sanitarias extraordinarias, como está a suceder na tempada actual, co aumento da transmisión da gripe. E tamén, por exemplo, para a detección de xenes de resistencia antimicrobiana, unha secuenciación que é un tipo de secuenciación que é bastante complexa, pero que presenta moitas vantaxes para identificalos. Aquí, como exemplo, poño dous estudios. O que temos aquí na esquerda é un estudio publicado en Eurosurveillance no ano 2023,
sobre a aparición dunha bacteria multiresistente, moi rara, que non se identificara en Europa apenas e que apareceu en varios hospitales de Rumanía, nos cales a través da secuenciación se identificou que estaban relacionados entre sí, pero ademais, despois, a través de bases de datos públicas, públicamente accesibles, identificouse que mantiña unha liña de transmisión coa mesma bacteria detectada en outros países, tanto de Europa como incluso de fora de Europa, como Reino Unido ou Estados Unidos. E no lado dereito temos outro estudio tamén publicado en 2024 a partir da secuenciación de mostras obtidas de 17 países europeos na que se demostrou un aumento da frecuencia de aparición de Escherichia coli, que é o germe que ten a maior número de infeccións por xemes multiresistentes, con algunhas mutacións, como a OXA244, que é esa que vemos aí en verde, que aumenta moito nos últimos anos, que están moi asociadas á produción de carbapenemasas e de resistencias antibióticas. Pero, aparte, todas estas ventaxas que, sin dúbida, ten a secuenciación tamén ten as súas limitacións e as súas dificultades. Unha delas, a máis obvia, son os custos elevados e que hai que ter moi boas infraestructuras. Actualmente en Galicia temos disponible secuenciación en todos os grandes hospitales, pero iso obviamente é moi desigual, tanto entre países como entre rexións. Aparte, necesita unha armonización dos datos, é dicir, necesita que estes datos se poidan acceder dunha maneira homoxénea entre niveles de vigilancia, que tamén presenta unha gran complexidade, e tamén é moi complexo a nivel de bioinformática, xa que montar unha secuenciación para un xermen específico, por eso decimos que o tempo de resposta pode ser máis lento, é bastante complexo e non sempre funciona ben a primeira. E como exemplo desto vemos, aquí vemos as nosas variantes de COVID, as que publicamos no último informe de infeccións respiratorias, que están basadas na secuenciación realizadas nos nosos hospitais. Pero unha cousa curiosa é que existe unha gran base a nivel mundial, a GISAID, que xa existía antes do COVID, pero que se potenciou enormemente a partir de aí, é unha base de datos pública onde se poden subir secuencias obtidas en hospitales de todo o mundo, pero locales, curiosamente, nós e moitos outros países non podemos obter as nosas propias secuencias, non as podemos descargar correctamente identificadas. Cal, pois, isto segundo está relacionado con temas de protección de datos, de xestión de fluxo de información, o cal nos di un pouquiño as dificultades que isto pode presentar. Ben, a segunda estrategia que experimentou tamén unha importante potenciación a partir da pandemia, que é bastante máis antigua no uso da vigilancia, é a inteligencia epidemiolóxica. O ECDC está facendo un esforzo importante en formar a redes de vigilancia e inteligencia epidemiolóxica porque te presenta moitas vantaxes, como vamos a ver. A inteligencia epidemiolóxica defínese como un proceso sistemático de detección, análisis e interpretación de información para identificar ameazas para a saúde pública. E combina dous tipos de vigilancia, que xa son bastante coñecidos, que son a vigilancia basada en indicadores, que se corresponde con a obtención de información estructurada de forma sistemática e obligatoria. Digamos que se asume moito o que ven sendo a identificación obligatoria de enfermedade de declaración obligatoria, pero tamén, por exemplo, incluye as redes Centinela, incluye os registros de mortalidade, os registros de cancro, é dicir, toda aquela información que se recolle de maneira estructurada e sistemática. Pero tamén é o máis importante dentro da inteligencia epidémica, incluye a chamada vigilancia basada en eventos, que é aquela vigilancia que recolle información non estructurada. É dicir, de que falamos cando falamos de información non estructurada? Por exemplo, tráfico en internet, por exemplo, publicacións en medios de información, por exemplo, publicacións en medios oficiales, pero que non necesariamente responden a algo estructurado, como comunicación de prensa, por exemplo, ou metabuscadores, tráfico de internet a través de Google Analytics, etc. E o objetivo é proporcionar unha información verificada e, sobre todo, temperá que permita activar medidas de prevención e control. Como se aplica? Pois aplícase, por exemplo, para a detección temperá de brotes e eventos sanitarios relevantes. Todo isto, este tipo de vigilancia está recollida no Reglamento Nacional de 2005 e empezou a aplicar a través da experiencia positiva que se viu coa aparición do SARS, do síndrome agudo respiratorio do sureste de Asia, onde se observou que a partir do análisis da información publicada en medios e en internet se conseguiu identificar o SARS e a posible extensión como problema de saúde pública antes de que fora oficialmente declarado. O que implica é que hai que facer un análisis de datos en tempo real, é dicir, todos os días se debe verificar esta información non estructurada, debese
analizar, filtrar, validar e despois publicar unha vez que se identifican as noticias de interés, que se dividen en señales, eventos e amenazas. As señales son aquela información que, sin ser novedosa, podería ter algunha implicación futura en saúde pública. Os eventos son aquelas que teñen implicación en saúde pública, pero además son inesperados. E as amenazas son aquelas que, sin dúbida, van a ter unha implicación importante en saúde pública e que o impacto pode ser inminente. E o que fai con esta información é apoiarse a toma de decisións tanto para a campaña de vacunación como para a aplicación de medidas inmediatas en control de abrochos, etc. É importante porque, sobre todo, mellora a alerta temperá. Aquí podemos ver nesta gráfica unha explicación de como funciona a inteligencia epidémica. Como vemos aquí unha curva epidémica, a parte en verde, un pouco máis atenuada, sería a evolución da epidemia se non se tomaran medidas temperás. A resposta rápida debe aplicarse cando a epidemia empeza a producirse ou cando o abrocho empeza a producirse. E a atención temperá influe moito na capacidade de aplicar estas respostas. Ademais, favorece a coordinación internacional, xa que a información flúe de maneira moi rápida. Un dos condicionamentos da inteligencia epidémica é que debe haber fluxo de información entre os diferentes niveles. No caso de España, xa fai anos que se publica todos os días o informe de detección de alertas sanitarias. Por exemplo, aquí temos un recente que tuvo unha noticia importante, o primeiro caso mundial de transmisión autóctona do clado 1B, fora de África e non asociado a viaxes, que se produciu precisamente en Madrid. Foi comunicado tamén a través deste medio. Pero presentan unha serie de dificultades. Primeiro é que as fontes deben ser verificadas e esta verificación a veces toma bastante tempo, porque, como vedes aquí ao lado, pues, arriba temos solamente un grupo de agregadores de información de internet especializados en saúde pública, abaixo temos algunhas fontes oficiales, pero aparte hai moitas máis fontes que se utilizan na inteligencia epidémica, das cales potencialmente podería surxir información que debería ser verificada. Aquí á esquerda vemos un esquema de como funciona a inteligencia epidémica, temos á esquerda a vigilancia basada en indicadores, que é sistemática, máis ou menos temos sempre controlada, pero pode sufrir algúns retrasos, a veces por retraso de notificación, porque leva un tempo validar os casos, e ao lado vemos as fontes posibles de inteligencia epidémica, que son, como vedes, moi amplias e requieren unha maneira de traballo moi sistemática e moi ben establecida. Non significa que non se poida aplicar a nivel regional, se pode e que seguramente tería moitísima utilidade. De momento só se está aplicando a nivel europeo e a nivel de país. E a última que vamos a falar é a chamada vigilancia predictiva, que é un nombre que nos dá bastante picor a todos os que traballamos en epidemioloxía, porque a predicción en epidemioloxía non é exactamente predicción. Non significa que vayamos a saber exactamente o que vai pasar, pero ahora vamos a ver en que consiste exactamente isto. A vigilancia predictiva é unha estrategia que se basa en anticipar a evolución dunha posible epidemia, dun abrocho, dunha aparición dunha enfermedade emerxente, mediante análise de datos e modelos matemáticos, vale? Mediante a utilización de información histórica, parámetros epidemiolóxicos, datos de laboratorio, datos que podemos coñecer sobre unha situación, se é coñecida previamente ou non, como pasou co COVID, prevense escenarios futuros, é dicir, non se prevé exactamente o que vai pasar, senón o que podría pasar según como se comportase este novo patóxeno. É dicir, se establece unha serie de escenarios posibles, do mellor ao peor, e como evolucionaría según as medidas que tomáramos. O objetivo é optimizar a resposta sanitaria. Non solamente se utiliza para escenarios futuros, agora vamos a ver, pero unha das principales aplicacións, e por que se chama predictiva, é por isto. Aquí á dereita temos posiblemente o exemplo máis coñecido do mundo sobre a aplicación deste modelo, que é o Report 9, o Report 9, que fixo o Imperial College de London, que é o organismo con mellor equipo de modelización do mundo, teñen como 100 persoas traballando nisto, nada máis. Foi un informe que se publicou en marzo de 2020, non son datos esa fecha, e onde o que fixeron foi estimar que impacto podería ter o COVID según as medidas que se utilizaran. Aquí vemos ao lado, esta é unha das gráficas que fixeron máis, en el de mortalidade, en el de casos por grupos de edad, pero este é a ocupación de camas de cuidado crítico. E vemos aquí ao lado, a curva negra sería non facer nada, vemos que a línea roja é a capacidade que tiñan de casos de camas hospitalarias, vale? E despois vemos, según as diferentes medidas aplicadas, como se comportaría a curva. E vemos que en azul está o aislamiento de casos, a cuarentena dentro do fogar e o distanciamento social do maior de 70, que creo que son medidas que non sonan a todos. Este informe foi difundido a toda Europa e levou a unha aplicación en cascada destas medidas. Vale?
que todos coñecemos e todos vemos como funcionaron. E isto foi porque, según este modelo matemático, se estimou un impacto moi elevado, que no caso das camas hospitaleras, desde logo, acertaron de pleno. E agora temos aquí un pequeno vídeo onde vamos a explicar como funcionan estes modelos, que se podo, aquí o teño. Este vídeo está moi ben, o podedes ver en YouTube, tedes aí a dirección, é un vídeo bastante máis largo, só vou poñer un pequeno fragmento, pero explica moi ben como funcionan estes modelos. Estes modelos basanse nunha modificación, que se está facendo, que identifica os sujetos como susceptibles, como infectados e como recuperados. Os recuperados xa non poden transmitir a infección. Existen outros modelos, os recuperados non se inmunizan ou poden ter unha fase de exposición. O principal que calculan é o chamado R0, o número básico de reproducción, que explica a cantas persoas pode transmitir a infección un sujeto. E cantas destas acaban infectadas, cantas acaban recuperadas en que tempo. Todo isto faise segundo a información da que se dispoña no momento que se genera o modelo. E despois o que fan é correr o modelo, aplicalo, e vemos como se vai comportando a epidemia. Como vemos, unha vez que un infectado está activo, chega un momento que chega a estar recuperado e sale do sistema, xa non pasa a estar susceptible. E vemos como funciona a epidemia. Vemos este caso, un caso de infectados que van aparecendo, hai unha población susceptible, é un modelo chamado estocástico, é dicir, é aleatorio, todos se poden infectar. Depois hai outros modelos chamados deterministas, onde solamente se infectan certos grupos, que son moito máis complexos de elaborar, e vemos como evoluciona a epidemia. Vemos como medra o número de infectados, como disminuye o número de susceptibles, e finalmente acaban quedando solamente os recuperados, vale? Como veis, o vídeo vai un poquinho lento, vou intentar darvos un poquinho máis para adiante para que vexamos o que pasa, por exemplo, se se aplica unha medida. Neste caso, o que fixemos foi, se vos fixades aquí, aumentouse o R, este é o índice de transmisión, e aumentouse un pouquinho, vale? Está baixando, perdón, no outro estaba alto. E vemos como disminuye moito a aparición no tempo dos infectados. E ao final chegamos ao mesmo punto. Bien? Pero agora, se doblamos, é dicir, se cada infectado pode transmitir a epidemia. Vemos que aumenta de maneira moi espectacular. Non? Este é porque este índice ten un comportamento parecido ao do risco relativo, pequenos aumentos significan grandes aumentos na transmisión e bueno, explica moi ben como se comportan as epidemias según a tasa de ataque que teñen as diferentes gérmenes, vale? Bien, vamos a deixar aquí o vídeo por ahora e paso ao seguinte. Despois, aparte neste modelo, se vas agora, aí está. Tamén se poden aplicar diferentes modificacións, é dicir, podemos calcular según aislemos os pacientes, según os vacunemos, según a inmunidade que adquiran coa vacuna, etc. Pero tamén teñen outras aplicacións. Por exemplo, parte de predecir as curvas epidémicas dos brotes para planificar os recursos sanitarios, pero tamén para avaliar o impacto das intervencións, é dicir, si estas intervencións que vamos a aplicar, a efectividade que terán, pero tamén a que tiveron. É dicir, si estas as intervencións que aplicamos funcionaron ben ou terían funcionado mellor outras se estuveramos aplicadas. Aquí, por exemplo, temos un estudio publicado en The Lancet, donde se aplicou un modelo de transmisión para ver as principales enfermedades, un grupo de enfermedades vacinables que levan moito historial de vacinación desde os anos 70, como, por exemplo, o sarampión, o tétano, a tosferina, a tuberculose, o hemófilos influenza tipo B, a polio, e ver que pasaría se non se tuveran aplicado estas medidas de vacinación. E como vedes aquí, se prediciron 3 escenarios, o A, o B e o C, onde se estima un rango entre 154 millóns e 1.200 millóns de mortes evitadas. O cal se conclúe que estas medidas foron realmente eficaces. Pero teñen unha dificultade a aplicación destes modelos. Estes modelos, sobre todo, teñen a dificultade máis grande de que requiren depender de datos moi fiables, o cal, sobre todo en enfermedades emerxentes, que é unha das situacións nas que máis se aplica, a veces non dispoñemos de todo. Non solamente datos sobre o propio patóxeno, senón tamén sobre o comportamento social, sobre como se transmite, etc. Vale? Son simplificacións, non son exactamente a realidade, dependen moito da información que se mete en eles,
teñen bastante complexidade a nivel computacional. Este estudio que estamos vendo aquí ten como unhas 10.000 líneas de código xeneradas para poder aplicarse. E tamén presentan unha certa incerteza se ao largo da aplicación do modelo se producen variantes nos campos do comportamento humano. Vale? Este estudio que estou poñendo aquí, por exemplo, é un estudio que está moi ben porque é un estudio que fai unha evaluación de medidas pasadas. Como sabedes, en Suecia houve unha aplicación das medidas para a prevención do COVID un pouco diferentes ao do resto de Europa, e o que se quixo evaluar aquí é ata que punto a introducción da vacuna, a vacunación en Suecia, evitou casos de COVID. O que vemos aquí en verde son os casos que teñan aparecido de non terse producido a vacinación, e estimouse máis ou menos que se evitaron cerca de 40.000 mortes en Suecia, que ten unha población relativamente baixa, co cal concluíron que as vacinas foron moi efectivas. E isto é todo. Espero que vos interesasen estas estrategias e estes novos sistemas de vigilancia que eu creo que están moi ben, especialmente este último. E nada, boas festas a todos e ata a que veña. Pois gracias, Suso. Boas festas a todos. Xa próxima sesión técnica será no ano 2026, probablemente na segunda quincena de xaneiro, pero, bueno, xa vos avisaremos a todos. Grazas por compartir este ano pois o coñecemento e as experiencias dende o punto de vista de saúde pública. Gracias a todos os que presentaron unha sesión e grazas aos que os conectades sempre. E sempre estamos abertos tamén pois, ás vosas aportacións ou as vosas suxerencias, incluso para dar unha sesión. Boas festas.